Desde la acta anterior, ¿no? Sí. Empezamos logo. Sando. Primeiro, creo que andaba da sesión anterior. Aprobado. Aprobámoslo. Por unanimidade. O B, actividade de control. Non hai asunto. E logo se aplica. Pero, sí, o da madeira presenta como moción, que é competencia nosa e non vamos. Os outros non, a competencia nosa, pero da madeira malo. Como? Non entendo. A moción da madeira pode presentar como O moción. da madeira É competencia municipal. Recapacitaste logo. E diálogo que estamos E as outras dúas? nos huecos. É porque non mocións. O primeiro non é competencia nosa e o outro, o taxi, Tampouco é competencia nosa directa. Sí, pero bueno. Non é posible. Bueno, eu primeiro quero aproveitar para desear aos que non vos vin saúde e sorte neste ano 2026. E quero dicir unha cousa, o 9 de xaneiro este grupo presentou diversas mocións para a súa inclusión na orde do día do pleno municipal. De conformidade co dereito que temos que asiste aos grupos políticos con representación na corporación. Dita presentación foi impedida pola alcaldía, coa intervención da Secretaría Municipal, negándose a admitir a trámite as mocións formuladas, sen resolución motivada por escrito nin amparo normativo suficiente. O Grupo Popular presentou o día 12 de xaneiro, pasado lunes, unha queixa formal, unha queixa dirixida á Alcaldía e á Secretaría deste Concello, exixindo explicacións ao respecto e que se admitisen as mocións presentadas. Eu teño aquí a queixa, non sei se a pudo ver. Sí. Aí a ten. Bueno, a Alcaldía e a Secretaría teñen a competencia para censurar ou vetar o contido político das mocións, limitándose a súa función a comprobar os requisitos formais, sendo o pleno o órgano competente para debatelas, e se é o caso, rexeitalas. Esta actuación constitúe un abuso de autoridade, baixo o noso punto de vista, e un obstáculo ao funcionamento democrático da corporación, xerando indefensión ao principal grupo da oposición, e, por suposto, presentando un precedente gravemente lesivo para a democracia local. Esta actuación constitúe un abuso de autoridade. É un obstáculo, non sei se o dixen xa, para o funcionamento democrático da corporación. Entonces, eu tiña pensado de exixir que se admitan de maneira inmediata as 3 mocións presentadas polo Grupo Popular para o seu debate e votación neste pleno. Que se deixe tamén constancia en acta de que a queixa que se formulou o día 12 e que se insta a Alcaldía e a Secretaría a respetar o dereito da oposición, evitando no futuro actuacións arbitrarias ou contrarias ao ordenamento xurídico. Todo isto que acabo de dicir é en defensa da legalidade, da transparencia institucional e do respeto ao pluralismo político que debe rexer esta corporación. Entendemos que as 3 mocións cumplen os requisitos totalmente para poder ser debatidas e votadas neste pleno. A Alcaldía, co Consejo da Secretaría, ten a capacidade de decidir cuales acepta e cuales non acepta. É dicir, pode non aceptar incluso ninguna, ou deixala para outro pleno, ou decir, ten capacidade para aceptar as que queira. Que vulnera o orden xurídico, tú non eres juez, é dicir, parece a ti que vulnera o orden xurídico, é dicir, aquí, cando se fai unha cousa ou outra, é con Consejo xa da Secretaría, que é o asesor jurídico deso, e fai o que se pode facer, sen un asesoramento jurídico, e non se fai o que non se pode facer. Eu quero aclarar unha cousa, a secretaria díxome, textualmente por teléfono, non rectifique son así, que fora unha decisión puramente política. Sí, ten capacidade política, por eso. Claro, E o alcalde ten capacidade de decisión. Pero non pode decidir a ligera que moción se debate. Hai un regulamento que dixe que é ilegal non deixar debatir as mocións a votadas. Entón, eu quero deixar claro unha cousa. O que está a facer de maneira reiterada o Grupo do Goberno Socialista neste pleno é unha decisión política consciente e premeditada para silenciar a oposición e non ter que dar a cara ante os vecinos e vecinas. Iso é mentira, porque despois falan huevos
os debates exactamente. Sí, pero non votades, non votades. No, dicimos a nosa opinión. No, pero hai que votar, igual. pero hai que votar, No, porque mira, tú queres presentar cousas que non se poden sí votar, que se sin pode, presupuesto, sí que se pode. e que non se poden votar, Sí que se e pode. tú pretendes que se vote o que non se pode votar. Entonces, como presentas unha obra sin presupuesto, No, pero non se sin trata de capacidad, obras, ou no, de no, outra no, cosa, pero non se trata de entonces, obras. e presentas Están, así, están perfectamente de presentar obras que eso entra no presupuesto, despois non se pode. Pero non é que non estamos falando das obras, estamos falando da obra, e isto cumplen totalmente... Pero decías o mismo cando presentamos No, non obras. dicía o mismo. Collín e dixen, vale, pois, argumentades eso, perfecto. Pero isto cumple totalmente os requisitos. Entonces, transformar sistemáticamente as mocións do Grupo Popular en simples robos é unha falta de respeto institucional, unha burla ao regulamento e, sobre todo, unha burla aos veciños e veciñas de Cervantes que votaron para que houvese debate, control e alternativas. É unha trampa política para non votar, para non retratarse e para non asumir responsabilidade diante dos vecinos. Vostedes teñen medo ao debate, teñen medo a votar e teñen medo a retratarse, eso está máis que claro. Porque acaban de dicir de que deciden ustedes que mocións votar e cales non, a que lles interesan sí e a que lles interesan non, sin un criterio administrativo nin xurídico. Teñen pánico ao debate e pánico ás votacións porque saben que moitas das nosas mocións poñen en evidencia a súa incompetencia. E cando non poden rebatir con argumentos, recorren ao uso do poder e ao silencio. Porque cando unha moción pasa a robo, teñen claro, e saben perfectamente que desaparece a obriga de posicionarse, desaparece a transparencia e desaparece a responsabilidade política. Este pleno non é unha oficina de trámite ao servicio do alcalde, ni tampouco do concelleiro que cobra o sueldo do alcalde, nin do resto de concelleiros do grupo local. O máximo órgano democrático do Concello é o máximo órgano democrático do Concello. O que están a facer é secuestralo, é gobernar sen control e sen dar explicacións. Isto non é gobernar, é un caciquismo puro e duro, un caciquismo político puro e duro. Non se viu nunca en Cervantes isto. Non sei que parte está pasando agora, non o sabemos. Bueno, si o sabemos. Pero bueno, alá vostedes. O Grupo Popular non vai calar nin aceptar este xogo sucio, eso teñeno claro. Seguiremos presentando mocións, seguiremos exigindo votacións e seguiremos defendendo os dereitos dos vecinos, lles guste ou non lles guste. Teñan claro que se é necesario, e isto digo moi claro, que conste en acta, se esta situación persiste e hai que levála, onde haxa que levála, nos vamos a facer. Advertímolo expresamente, repito, que conste en acta. Se o grupo de goberno continúa impedindo a votación das mocións presentadas conforme ao dereito, o Grupo Popular reservarase as accións legais e administrativas necesarias. E non é broma, non é unha amenaza, ni moito menos, é informar, é dicir, o que vai pasar. Pois é que malos son, é que non. Vostedes non poden facer o que están facendo. Vostedes non poden esconderse detrás dunha maioría, nin detrás da presidencia do pleno para pisar dereitos fundamentais como son estes. O regulamento non é unha arma política, nin un escudo para evitar o control democrático. Insisto, están advertidos. Persistir nesta conducta terá consecuencias. Vai nas ter. Hoxe traemos aquí a voz dos vecinos e vecinas de Cervantes, ainda que o goberno socialista, e é molesta escoitado, impiden votar as mocións, pero non van poder calar a xente, porque detrás de cada moción hai problemas reais de vecinos cansados dun goberno que evita o debate e escapa a dar explicacións. Por moito que pechen o micrófono as mocións, non van conseguir pechar a boca do Grupo Popular nin a dos veciños que, polo menos, deben ser escoitados. Que quede claro todo isto, que despois aquí que non haxa sorpresas, porque pasou o mismo con outras cousas, a moción, incluso é que nin as pasaron a robo, siquera, non as incluíron na orden do día. E agora dicen que sí, que miraron mellor as mocións e que, bueno, que van a aceptar, porque lles parece a da ordenanza da saca de madeira. Pois, eu creo que teñen que ter un criterio máis objetivo, porque isto así, en caso de que chegar a algún sitio, non sei como van a defender. Pero, bueno, insisto, isto queda dito, nada máis por a miña parte, no momento. Está todo contestado xa. Non teño nada que dicir Non, ustedes. non hai que dicir porque está todo dito. É dicir, tes a suerte de que dices que non se debate. Este meeting que acabas de dar, en cualquier pleno de cualquier sitio, non te deixan dar. Aquí dices que non hai condescendencia. Pero ustedes falan que
tiran Iso por non nada. está no punto do día, non. No, é que non- O que se fala é a orden, como se dice, é a presidencia que manda. E a ti deixache falar o que queres. Home, só faltaba. No, hai sitios que non deixan falar. Deixan. Ustedes están moi mal A ti deixache falar e dar unha cosa que non está na orden do día. O que Como todo está na orden do día? Isto que acabas de decir, todo non está na orden. Pero poderás falar. Non, se non está na orden do día. Pero con a presidencia non ten. Vale, pues Non ten entonces que deixar. que negue. Entonces, aquí está todo contestado sobre a moción. Se queres Vale. presentala, presenta. Se non... No, claro, vamos a presentar. Vamos presentar. Bueno, debido a que no Concello de Cervantes é un municipio con unha forte presenza de masas forestais e unha actividade madeireira relevante para a economía local, nos últimos anos vense producido reiteradas queixas dos veciños polo estado dos camiños municipais tras a realización das sacas de madeira, así como polos danos ocasionados en infraestructuras públicas con un custo que finalmente recae no propio Concello e, por tanto, no conxunto da veciñanza. A inexistencia dunha ordenanza municipal específica que regule a saque da madeira provoca unha falta de control efectivo sobre esta actividade, dificultando a existencia de responsabilidades polos danos causados e xerando situacións de desigualdades e indefensión para o Concello fronte ás empresas. Moitos concellos do noso entorno contan con este tipo de ordenanzas, nas que se establecen obrigas claras como a comunicación previa desas mesmas sacas, a constitución de fianzas e tamén o cumprimento de itinerarios autorizados ou reparación obrigatoria dos danos ocasionados. Resulta evidente que no Concello de Cervantes non pode seguir alleo a esta situación, nin asumir os custos que lle corresponden a estas empresas, sendo imprescindible dotarse deste tipo de ferramenta, unha normativa que permita ordenar esta actividade, protexer o noso patrimonio e garantir unha convivencia equilibrada entre o aproveitamento forestal e intereses xerais, e así evitar confrontacións entre veciños e madeireiros. Por todo isto exposto, presentamos esta moción, que no que se debería incluir na orden do pleno de hoxe, 14 de xaneiro de 2026, a votación. Entonces, iniciar de maneira inmediata os traballos para a elaboración dunha ordenanza municipal reguladora de saca de madeira no termo municipal de Cervantes. Que dita ordenanza inclúa como mínimo a obrigatoriedade da comunicación previa da saca de madeira ao Concello, a identificación das empresas madeireiras e dos responsables da actividade, o establecemento de fianzas ou garantías económicas para responder dos posibles danos, a regulación dos itinerarios autorizados polos camiños municipais e a obriga da regulación dos danos causados en camiños, cunetas e demais bens públicos. Un réxime que sancione claro en caso de incumprimento. Despois dar traslado deste acordo aos servizos técnicos municipais para a súa redacción, así como a asociacións veciñais, axentes forestais, co fin de recoller achegas antes da súa aprobación definitiva. Comprometer ao Goberno Municipal a presentar o proxecto de ordenanza ao Pleno, no menor prazo posible. Bueno, vale, queres. Nosotros estamos evaluando porque estamos en varias. Hai unha que põe avales, hai outras que son genéricas, que son a maioría dos ayuntamientos, e cual sería, porque estamos tamén no tema, queremos saber porque é algo interesante co ayuntamiento, porque les van as pistas e é algo que, claro, despois que nos repón. Houve un caso que foi este que vai desde 4 ventos a Villa Luz de Perí, e non houve problema, porque era carbón era o vello, e o de Coruña, e de Coruña ainda quería evacuar, e pediríame que sacara máis carbón, pero sacou máis carbón que algo que, por final, na guarda dos outros, os dous que nos sacaste. E ao final, arreglar, na pregar, na maioría dos casos, se non põen aval ou non hai algo, non hai maneira. E esas genéricas, e sobre todo o problema é máis das empresas grandes, como é 15, por aí. Se non levas a aprobar da maioría que non pagan. Tem que ter aprobadas, non podes. É algo que estamos en ello e que non nos é controlado. É algo que hai que levar con xeito. Debe ser saudado, se lle pôs moito Claro, hai que ter un equilibrio. Se lle pôs fianzas grandes, como que non non se vende madeira. Entonces, hai que buscar a forma que... Porque é moi fácil, pôs unha fianza grande que che cubra e xa... Pero bueno, se valorar. Más que nada es exigir responsabilidades, más que... Xa, pero as responsabilidades son difíciles de exigir se non hai algo. Ao final, que vai pagar o
ser o que vende os pinos. Quero dicir, hai que poñer algo, E se non pagámoslo todo. e se non pagámoslo todo, pero al final, ou non venda madeira, ou niña queren, se non cargar. Porque Pero que se non os pagámoslo maderistas, todos. eso está claro. Se ten que poñer fianza neste concello, fianza naquele, fianza no outro. Cando se va a pagar, A fianza, se despois a fianza se apón e despois deixa todo como estaba, de volta. Xa, pero si... Pero ten que despoñer. Claro, si... Eu estou falando a ver, non estamos representar o veciño traíome o ben como un prego. Pero temos que pensar tamén nos que ten madeira para vender. Quero dicir, sí que ten que haber unha ordenanza, pero non ten que haber. Pero hai que cuidar positiva. Que se non, a madeira cae en Cervantes, que pague todas esas accións que nos vai pagar e o que vende Madrid. Que lle van dar, o que cuesta a fianza, vai dar menos no Madrid. Unha fianza que che cubra os posibles daños son moi elevados. Entón, non sei se hai alguna forma jurídica que poña un porcentaje despois que se haga cargo do resto. Porque se lle pos, tú se ora chegas enseguida, se pasan por un sitio, pone 30, 40, 50 mil euros, iso necesitas eso para que che cubra. Pero se lle mandas eso non dá a madeira. Entonces, claro, Iso leva teña que... claro, Entonces, claro, non lle rompe. Entonces, ten que buscar un aquí que e nos se cubra máis ou menos o gasto. miramos algún concello próximo, que non vai decir eso, claro, fixo unha ordenanza un pouco fuerte, que é o que pide o corpo, porque despois hai a publicar, e despois, claro, empezaron a protestar os que tenían a madeira, porque nadie vendía, claro. Ese tampouco podes chegar No, a eso. eso, a fianza vai a pagar o que vende Madrid. Iso, clarificado. Porque eles rápidamente se ponen de acuerdo e o que cuesta a fianza ser unha fianza que non cubra, dicir, do daño que poda ocasionar, que non cubra o 100%, pero que lles mete un medo no corpo e digo, temos que ter cuidado que iso non... Claro, que tratase un pouco de eso. Tratase un pouco de caso. Unha fianza algo alta, ao final, a Madrid o queda sin vender, se a fianza vai a pagar o que vende os pinos. Tratase de caso mínimo de... Hai que buscar un equilibrio. Exacto. Eso é así. Entonces, de acordo no 100%, non teñen os mínimos, se cumplen exactamente o que ten que ter unha ordenanza, ou se pode, unha cousa, terás que estudiar non iso, pero, en líneas generales, todo de acordo, eu creo. Pero a ordenanza hai que dar. Sí, non. Entonces, a ordenanza, ten que haber unha ordenanza, polo menos. Sí, por lo menos, se non cometer un estudo, por lo menos que haya donde tirar, si en algún caso non cubo 100%, por lo menos que non... Entonces, alégome que tiñan a ben a nosa proposta, pero... Ya estaba pensado hace tempo. Estaba pensado... Dándolle voltas a situación, sí. Bueno. A ver, tamén que traigamos outro que teamos todos nas cuentas. Pero já estaba pensado. E que... pero é complicado, de verdade. Eu non teño un pino que vender. Pero eu falo dos vecinos. Sí, Os maderistas son moi hábiles. Eles pois rapidamente de acordo. Somos conscientes. Digo, oye, que nos están atacando por aquí, porque xa tuve nas provinciales, o que lles puxo a día foi Martínez, cando tuve na Diputación. E tuveron 3 ou 4 reunións con eles, os da provincia de Lugo. E cada vez que tiene unha reunión, mira, entran por aquí e salen por aquí. Pero depois os pagos, me cago na hostia, quedaba madeira sin vender, non lo compraban, porque... E agora, creo que volven a estar nas mínimas, creo que hai ordenanza nova na Diputación sobre as pistas provinciales que os maderistas botan llamas. Vanse poñer de acordo e vai salir o dinheiro da madeira. Sí, o dinheiro a larga que ten siempre sale da madeira. Qual é o problema? O problema é que as empresas pequenas, as grandes se subillos pon nada. As pequenas, se ten que pillar unha vale aquí de 50.000 euros, unha vale aquí de... Sí, teñen que buscar un banco que xa vale como en intereses, Pero estamos... Porque que o dinheiro, pero ten moito dinheiro, non hai? Sí, pero non. Estamos de acordo que hai que manter o equilibrio, pero o que está claro é que, a ver, algunha empresa que deixa as carreteras como as deixa non se pode permitir, tampouco. Que si, mira, desde que andaba a carroceta polos pueblos, que sacaba madeira, que sacaba pau a pau, do quinto caralho, había problemas con madeirista, que desdía aquela parede, xa chafarei, que cada daquele lado xa chuta a parede, marchaba que estaba sin madeira.
Claro, é que precisamente a veces... Pasou toda a vida, a ver, por donde do goberno. Pero é que a veces pasa un pouco eso, é dicir, se hai unha ordenanza municipal que regula un pouco eso, a veces un pequeno bache, se están obligados a facelo, van a facelo. Pero se non hai ordenanza, nas que Solo que tuveran máis cuidado. Claro, pero é que precisamente eso me refiero. Non Non hai bache e dicir, oi, temos esta ordenanza, pois mira, vou traer unha cuba de hormigón que poden ser 800 ou 900 euros, tapo os baches que fixen o tal, e ao derrame non vai a máis. Como non hai ordenanza, pois pasamos aquí. Nada. Bueno, entonces agradezco que tomen en consideración esta proposta, pero surge unha dúda, se me permiten facer a pregunta. Cal era o motivo porque esta moción non a querían incluir logo? Non a leron? Dixeron que non porque lles daba gana? Ou porque, non sei, ou polo que dixen todo antes? A ver. No, eso estaba incluído, dixemos que No, porque se valorou. Pasaron 3 días. Non lo valoraron, foi ben prematuro. Claro, entonces, por eso pregunto, non leron a moción, dicen que non por sistema... O compromiso é o mismo, No, pero gustaríame saber eso. Cal é o motivo? Porque dicen que non por sistema, non leron a moción... Eso non é competencia. No, pero esta, por que dicen que non hai esta tampouco? É competencia municipal, ese foi o criterio, é dicir, foi competencia municipal, podíase votar. Vale, eu creo que os veciños van a dicirlo por si mismo. Bueno, xa pregunta. Votase, non? Sí, unha unanimidade, creo, non? Sí, non sei se decir xa. Quedaba claro, porque podíase dicir por aclamación, como dice eso. Podemos empezar. Vale, este rogo que, bueno, que era unha moción realmente, que era unha moción para a recuperación urgente dunha licencia municipal de taxi no Concello de Cervantes. Aunque vostedes se empeñan en dicir que non é cousa do Concello, nosotros, antes de traer as mocións, pois informámonos, asesorámonos, reclamamos información e demais. Entonces, aquí hai dúas licencias que se perderon, unha fai pouco. Efectivamente, a licencia ten carácter privada, ten un propietario e demais, pero o Concello ten a posibilidade de, cando, neste caso, que o propietario, pois, por motivos X, perdeu a licencia, deixou unha caducar, o Concello ten a posibilidade, se non o saben, digo eu, ten a posibilidade de facer un informe técnico e xurídico con prazos, solicitando á Xunta de Galicia a rehabilitación ou recuperación dunha nova concesión. Non sei se o saben. Será dunha vella. Claro. Sí. Claro. Da nova concesión de caduco. Efectivamente. Entonces, por eso digo que antes de votar que non unha moción deberíanse informar. O sea, o Concello de Cervantes desde fai anos sufre un abandono progresivo dos servizos básicos, especialmente naqueles relacionados con mobilidade e con atención á veciñanza máis vulnerable. Iso temos todos de acordo. Nun municipio rural envellecido, cunha poboación dispersa como é o noso, a inexistencia ou a pouca disponibilidade de transporte público que hai, ou en vez de ser privado, supón unha grave desigualdade respecto de outros territorios. A perda dunha licencia municipal de taxi ante a pasividade do goberno municipal provocou unha situación claramente perxudicial para a veciñanza, reducindo de maneira drástica as posibilidades de desplazamento para acudir a consultas médicas, a xestións administrativas ou situacións de emerxencia. En realidade, foi denunciada reiteradamente pola cidadanía sen que ata o momento se adotasen solucións efectivas. Resulta inaceptable que o goberno municipal non actuase con diligencia no seu día, nin fixese un uso das súas competencias para evitar a desaparición de varias licencias. Concretamente, esta última, pois foi un positivismo total. A falta de planificación, previsión e vontade política está a ter consecuencias directas na calidade de vida dos veciños de Cervantes. Señor alcalde e señores concelleiros, como dicía antes, nun concello rural como é o noso, disperso e envellecido, perder unha licencia municipal
de taxi non é unha anécdota administrativa. É un problema serio que afecta directamente, como dixen antes, a vida diaria dos vecinos. Falamos de persoas maiores que teñen que ir ao médico, falamos de xente que non ten coche, falamos de emerxencias, falamos en definitiva de dereitos básicos. E fronte a isto que fixeron vostedes? Nada, absolutamente nada. Logo, falan e enchen a boca dicindo defensa do rural, pero cando hai que tomar decisións importantes e concretas, míranse para outro lado. Non se fai nada. Dende o Grupo Popular decímolo claro, esta situación é inadmisible e ten responsabilidades políticas. O Concello ten competencias, ten instrumentos legais e ten a obriga de actuar. O que falta aquí non son informes, son decisións cando se ven pasar estas cousas. Esta moción non pide nada extraordinario. Temos que pasar a roda, pasamos, non nos queda outra, pero non nos vamos a seguir permitindo, teñano claro. Pedir algo tan básico como recuperar unha licencia municipal de taxi para garantir servicios mínimos á veciñanza é algo que vostedes deberían estudiar. Por iso exiximos que se deixen de excusas, que se actúe con urxencia e que o goberno municipal asuma dunha vez a súa responsabilidade. Gobernar non é facer discursos, non é salir nas redes sociales dicindo ai, que bonito é Cervantes, ai, canto traballamos, ai, canto facemos. É dar servicios, como este. No caso de Cervantes, sitúas a cola de todos os concellos de Galicia en servicios. De algo que ten unha competencia totalmente municipal, vostedes non fixeron os medios sequera para intentar recuperar, intentar que non se perdera. Nada. O que estaba nas mans do Concello, do Goberno Municipal, non se fixo nada. Entón, nosotros o que solicitamos e rogamos é que vostedes, o grupo local, o Goberno Municipal, asuma a súa responsabilidade política e inicie de forma inmediata e sen máis dilación os trámites necesarios para a recuperación desta licencia. Exigimos a elaboración dun informe técnico e xurídico con prazos concretos que determine as vías legais para a acreditación. Nosotros xa o fixemos. Nosotros xa nos informamos, xa pedimos informes á Xunta de Galicia. O propio Concello é quen ten que iniciar eses trámites. Reprobar a inacción do Goberno Municipal en materia de mobilidade rural e servicios básicos. E instámoslo a que adote medidas reais e efectivas para garantir un servicio de taxi digno e suficiente. E, por lo tanto, dar traslado do presente acordo, que se dá o caso, aos colectivos profesionais e a administracións supramunicipais competentes para o seu coñecemento. Insistimos, este rogo deberíase ter debatido como moción e votar, porque se vostedes están a favor de manter servicios no rural, de facer polo rural, aquí teñen a mellor maneira de demostrarlo. Collen e digan, pois sí, nos vamos facer un informe, vamos facer tal, vamos mirar que posibilidades hai de recuperar unha licencia municipal, porque non sei se saben, imagino que sí, pero hai veciños interesados en adquirir unha licencia municipal. Están encontrando con ese problema. Entonces, pedimos que ahora é un momento de recapacitar e decir, bueno, pues vamos a pasar a moción, vamos a dar a cara, vamos a votar que sí, e vamos a facer. Que deciden pasar a roda? Bueno, ustedes verán. Os veciños van ver todo isto. Vamos a ver. As licencias caducan porque o dueño non é capaz de vender. É dicir, que son Esta está vendida. É un síntoma, bueno, é dicir, é un síntoma de que, porque o dueño non será todo, se le dan algo por ela, antes de deixala caducar, digo, vamos, por lógica, é unha cosa privada, igual hai algún que quere deixala caducar porque ya... E pasou aquí en Cervantes, sabe como a mí. Se teñen vendido, non se paga moito, e tal. Iso primeiro. Se hai alguén interesado que veña, que sea consciente do que costa pôr en marcha a licencia, porque hai xente que dice de palabra, hai que comprar un coche novo, hai que pagar un seguro altísimo, hai que... Non é un tema personal, non vamos a iniciar un trámites para alguén se non hai nadie interesado nisso. Pero Luís, a ver, perdóname que... Estou falando, se non hai nadie interesado nisso, entonces, se hai alguén interesado, nós non temos inconveniente. A vos non vos consta que haxe nadie interesado. Non vos consta que haxe nadie interesado en adquirir unha licencia de taxi en Cervantes.
non vos consta o goberno local socialista. Consta vos Falouse cando José de Cancillós se jubilou, falouse con él e dixo que non tiña nada. Non, eu pregunto o día de hoxe se vos consta se hai algún Sí, hai algo consta por aí extraoficialmente, non sei se é por Se cien. ten cartas para comprar o coche non é problema dele. Ustedes faciliten a posibilidade. Non temos ningún problema. Ustedes Non faciliten a temos ningún posibilidade de problema. adquirir unha licencia. Non temos ningún problema en iniciar os trámites. Vale. Encantados. Outra cousa xa veremos, porque, vamos a ver, dices que non é iso, a última en que ten que decidir é a Xunta. Ojalá vos teñades algo para quedar. O baremo da Xunta, o baremo da Xunta que ten uns baremos por habitantes e concello, é de 2 plazas de taxis para Cervantes. Ahora mesmo hai 6. É dicir, que por falta de plazas de taxis non hai. Hai uns poucos moi necesitados de taxis, uns poucos. Pero, con todos os que están, prácticamente ningún vive deso. Por qué? Porque son poucos os que demandan, por desgracia. É dicir, quen se dedica, de todos os que están os taxis ahora mesmo, os que non teñen transporte escolar, hai algún que se dedica... Dígame, Luís, se hai licencias que estén traballando en Cervantes. Dígame. A ver, está a Doménico, a de Seixas, que lle vendeu o Pepín. Hai 2 en Quindós. Temos 6. Facendo transporte escolar, sí. Sí, que teñen son taxis. A de Cabana Xeraz, 4. En Doires hai outra, 5. Non sei onde se me escapa ahora unha. Non sei, igual contaba esa. Hai por lo menos E esas. parece que son suficientes. Non, eu non sei se son suficientes ou iso. Cando necesita alguén urgentemente, igual non hai. Pero hai pouca demanda. Por qué? Porque tamén é verdade. É dicir, aquí non é. Hai xente que leva os fillos, hai xente que leva un veciño, hai tal cousas desas que a demanda, eu de todas esas, só unha ten un porcentaje aceptable do que se dedica a iso, que a vez falta unha, a do Fabal. A do Fabal, que é a que máis viaxes fai dentro deso, é a que máis, que tampouco se dedica exclusivo a iso, pero é, digamos, a que máis viaxes fai. É dicir, que non é por falta de taxis, é que os taxis ante a pouca demanda, e é moi puntual, teñen que buscar outra forma de vida que é o transporte escolar. E despois, claro, non van a estar pendientes continuo para un viaxe de Pascos e Viares, que é moi necesario, que hai xente que ten eso. Pois, Cáritas fai viaxes, é dicir, que hai moita competencia... Está o servicio cubierto. Hai moita competencia de ler. Ora, se hai alguén que está interesado, nós por falta do Concello, nada, todos os trámites que montaremos, se é legal... A ver, vamos... Mira, vou dicir unha cosa, cando foi no momento falei con eles. Dixen, oye, é unha pena, deixada, pero ou vendía, intenta vendela. A ver, vamos a centrar un pouco. Vamos a centrar un pouco. Por un lado, ustedes, supongo, contestar con texto. A veces digo ustedes. Non ten visto que máis dá, sabe? Están de acordo que haxa máis servicios ou non? Sí, Perfecto. Pois están de acordo, ustedes poderán facer un informe sobre tal a Xunta, que posibilidades hai de recuperarlos. Sí, Entonces, xa está, non hai máis que falar. Pois xa está. Ora, se hai alguén interesado en firme, é mellor mellor que preguntar, con eles, os titulares. É unha pena, porque están un montón de guita que... Eu alguna que foi antes que se acabou vendendo, busquei compradores, Ahora digas que eso, pero non me dedico a eso, é dicir, e que pasa? Que tamén o vi, busquei varios, e cando vían os requisitos, despois reculaba. É dicir, que hai que ter cuidado con eso, é dicir, de palabra, é dicir, ojalá, seguro que sí, si eso, ustedes, nada. pero ustedes... Si legalmente se pode facer, a secretaria legal, podese facer, non se desde a corporación... Señor secretario, usted non cree que isto se pode votar como moción de solicitar un informe? No, eso non estamos dicindo. Estamos dicindo que facemos os trámites, non a moción. O sea, non votan, non queren votar. Non se queren posicionar de solicitar un informe. Estamos perfectamente posicionados, estamos dicindo que sí. Sí, pero non queren adquirir o compromiso... O compromiso está adquirido, si hai eso, si se pode facer e hai alguén interesado, non sabes, está o compromiso en firme. Entón, cal é o motivo de non poder facer? Un capricho? É que eso non hai competencia, non sei, Como que non? Se están reconocendo que van a facer un informe. Pero, non se aclara, non saben nin poden dar. Alá vostedes. Perfecto. Sí, que nos comprometemos que se nos
E non sei, podo seguir ou Sí, prorrogo? sí, Claro, sí. podes... Bueno, sí, isto me corto. Bueno, os robos que traemos sempre son porque falando con nosos vecinos na Campa da Braña, sabedes que o mesón da Campa da Braña se comprou fai pouco por unha xente da Coruña que ten invertido aí un montón de cartos e queixanse de que non teñen puntos de luz. E é verdade. O sea, cando tú, a Campa da Braña é un cruce de camiños que está moi necesitado de falta de luz. Entón, traemos aquí o rogo para que se estudie a posibilidade de poñer aí máis farolas, de iluminar ese sitio, porque, bueno, incluso os veciños de Belgrado ou de Cabanas, cando van andando dun pueblo a outro, pois, dá lugar a tropezos e a mesma imaxe que dá do Concello, non? Porque é un sitio por onde pasan moitos turistas que van a Piornedo, a Cabanas, e pensamos que é necesario dotar de máis puntos de luz a Campa da Braña. Mais aínda cando, bueno, por exemplo, en Vilarejo sabemos que hai moita luz que quedou destas festas, entón non é un problema de cartos, imagino, non? E entón o que pedimos é iso, que se estudie desde o goberno municipal a posibilidade de dotar de máis puntos de luz, concretamente o núcleo de Campa da Braña, tendo en conta que ali hai un negocio que está a punto de abrir e que é un cruce de camiños. Bueno, pues se estudiará, se mirará para negociar. Vale. Perfecto. Vale, pois outro robo, entonces, eu, claro, os plenos, vostedes a idea que tiñan vostedes era chegar aquí a probar a sesión e volver marchar, pero sinto que non vai ser así, porque nos vamos traer as peticións dos vecinos e as problemas que vamos a seguir traendo. Bueno, o robo que vou expoñer a continuación, insisto, creemos que debería ser debatida como moción e votada, e é para a apertura dun expediente de investigación polas presuntas irregularidades na selección de candidatos e candidatas en voluntarios de protección civil do Concello de Cervantes. Dende o ano 2019 tiveron coñecemento das presuntas irregularidades. Estamos falando de irregularidades como pode ser a inscripción na agrupación de voluntarios de protección civil, que poden afectar a legalidade, a transparencia e a correcta xestión deste servicio público. En marzo do ano pasado, do 2025, solicitamos a comparecencia do concelleiro de emerxencia, Miguel González, o cal se negou rotundamente. Non quixo falar, non quixo dar ningún tipo de explicacións como máximo responsable. Ao mesmo tempo, presentamos no registro do Concello un escrito solicitando a incoación dun expediente para que se investigase todas estas situacións e a día de hoxe nin se dignaron siquera, non tiveron unha molestia siquera en contestar. Vostedes, e concretamente o responsable da área de emerxencia deste Concello, Miguel González, están a facer a burla dos veciños. Unha burla descarada. Vostede, Miguel, é digno de estudio. Ten unha sesión con ser o protagonista, pero cando interesa. Porque ahora que realmente é o protagonista, escóndese. Facer vídeos e montaxes con mensaxes como vostede, o grupo socialista de Cervantes, son os salvadores, pois está o deixando bastante en evidencia. Non sei, eu e moitos veciños preguntámonos como se lle pon a cara cando se cruza cos veciños afectados por esta situación. Os conoce perfectamente, e ao falar non diante de miña tamén. Pois poñerase de todos os colores, non só o rojo, de todos. Porque é exagerado, de verdade. Hai que ter moita coraxe e moi pouca empatía para comportarse así cos seus propios veciños. Veciños que pretenden colaborar e formar parte dunha agrupación de voluntariado. O que vostedes están a facer, impedir que veciños, que incluso veciños que teñen reconocido a medalla de prata ao mérito de protección civil, que fan labores totalmente altruistas, que son de Cervantes, que queren colaborar con Cervantes, e negaselles poder formar parte desta agrupación. E o máximo responsable do Concello, que tamén foi presidente de Protección Civil, e isto xa ven de atrás, cando ele era presidente, non fai nada. Entón, isto
ademais de ser ilegal, teñen moi claro, é unha acción torpe, fea e inútil. Con todas as letras o digo. Vamos a ser claros, Miguel. Utilizou a agrupación do Concello de Cervantes cando era presidente de Protección Civil e utiliza ahora como concelleiro de emergencias. Utilizouna e sigue utilizando en función dos seus intereses personais e para facer política. Algo moi feo, algo moi pouco ético, que dice moito da súa forma de traballar. Unha persona, como consideramos nós e moitos veciños, sectaria e sin ningún tipo de empatía, preocupa que este no goberno municipal unha persona, permítame que o diga con estes términos, pero que é o que pensa moita veciñanza. Utiliza os seus amigos, que isto é grave, os seus amigos, os seus colegas, como escuda como responsables. Dice Sillado, oye, usted como responsable de Concello, ai non, eu xa non son presidente. Pero quen puxo de presidenta? A súa amiga. Quen está de tesorero e secretario? Os seus amigos, os seus colegas. E usted, eu quero pensar que non se dá conta de todo isto. E sinto que dicirme así para que isto xa pasa de castaño. Está tirando a pedra escondendo a mão. En política non vale todo, Miguel. E a mí preocupa, en serio, que lle faga isto aos seus amigos. Porque como amigos como vostede, non vai facer enemigos. Se isto chegou ao juzgado, é así. Poden poñer as caras que queiran, poden pensar o que queiran. Aquí estamos para falar, dígalo. Se isto chegou ao juzgado, a parte da responsabilidade que terá o goberno municipal, os seus amigos, os que usted está poñendo nunha situación moi crítica, van ter que dar explicacións. A ver como yo lo explico. Levamos 6 anos intentando que entren en razón. Non sei se vostede vai contestar algo, vai dicir algo, ou queda mudo como sempre aquí nos plenos. Como dicía, desde o ano 2019, fai case 7 anos, vostedes mostran un total pasotismo ante as denuncias dos veciños, porque hai escritos, hai, de feito de forma formal, de forma informal, falando, para acceder a que tengan as razóns, nada. Durante todo ese tempo había do diálogo, está claro que non funcionou, non foi suficiente. Por lo cal, desde o Grupo Popular, solicitamos, e que conste en acta, por favor, señora secretaria, que o Partido Popular de Cervantes, de ser necesario, se personará como parte demandante ante a posibilidade dun proceso judicial que aclare e resolva esta situación. É responsabilidade do Goberno local garantir que todas as actuacións relacionadas con servicios de emerxencia cumpran escrupulosamente con normativas vixentes e con intereses xeral da cidadanía. A apertura dun expediente, como solicitamos, de investigación, permitiría aclarar os feitos, determinar posibles responsabilidades e asegurar que a agrupación opera de acordo coa lei e os principios de transparencia e boa xestión. Porque por moito que vostedes se engañen a si mesmos dicindo que non ten nada que ver co Concello, sí que ten que ver. As responsabilidades jurídicas sí que ten, porque os estatutos se aprobaron en pleno. Eu levo dicindo, levámoslo dicindo, os nosos compañeros que estiveron na legislación anterior, o levan dicindo, non atenden as razóns, resistimos. Despois, pois, é que nos denunciaron, non. Aquí traíamos unha moción para que vostedes digan, bueno, pois mira, isto sí, isto, evidentemente, 7 anos con este problema, algo ten que pasar. Algo ten que pasar. E que os veciños se queixen tanto, algo pasará. Pois, nós, como concello, como responsables, vamos mirar que algo pasa realmente. Pero non, pasan de todo, vale? Insistimos, é urgente adoptar medidas que salvagarden a integridade e credibilidade dos servicios de protección civil, garantindo que a veciñanza reciba un servicio público seguro, fiable e xurídicamente correcto. Entonces, visto que non nos deixan presentar como moción, nosotros rogamos que o goberno local abra de inmediato un expediente de investigación sobre as presuntas irregularidades detectadas na inscripción de voluntarios. Que o expediente inclúa a revisión documental, a comprobación do cumprimento dos requisitos legais e dos estatutos, porque os estatutos están firmados por vostedes, señor alcalde, e vostede, se ten conocemento, como ten, por escrito, e é o seu compañeiro, o seu colega, está opinindo nunha situación realmente crítica, señor alcalde, a ele non lle vai pasar nada, mellor. Porque, claro, ele xa non é presidente, e como moito, temos a
autoridade como concelleiro de emerxencias. Pero usted como alcalde firmou os estatutos. E a usted, sendo conocedor de que non se cumplen, vai se meter un problemón. Eu lamento que así seña, pero claro, nos temos que defender, pero temos que se defender antes que atropelle. Entonces, para terminar, se ten en consideración facer todo isto que acabo de dicir, trasladen todo isto ao órgano competente en materia de protección civil e a calquera autoridade que deba ser informada para supervisar todo este procedimento. Non sei se teñen algo que dicir, se van a dar calados como sempre. 7 anos por 6, 42 plenos. Nos 40 presentaste mocións, preguntas, sempre se contestou o mismo. Claro. Consideramos que é unha cousa interna da agrupación de Artes. Entonces está contestada 42 Que conste en acta, por favor. Sí, que conste en acta que está contestado 42 veces. En algunhas ocasións votouse, non se votou nada. Sí, as comparecentes, por exemplo, votaron. Home, claro, tamén para non digas que non se votou nada. No, pero... Entonces, está contestada 42 veces, ou... Pois van a contestar 45 máis. Bueno, no, porque eu Sí. contesto por última vez, porque No, queda grabado, no, que está... no, que pero van a contestar no xulgado. Mirad no vídeo anterior, no pleno anterior. Ustedes digan iso aos vecinos afectados. Ustedes van con moita soberbia, con moita prepotencia. Eu digo, nada, non son da agrupación. Alamos Ni sei como funciona a agrupación. Sí, ustedes pasen de todo. Pasen de todo. Vamos a ver, Pasen de todo. xa que está no tema. Pasen de Tú chegan aquí, que estuveche tú con eles, chega emergencia da Xunta, os dientes. Somos unha alabanza para a protección civil de Cervantes. Chega, salen programas de la gallega de chamadas, claro, protección civil de Cervantes. Nos 42 plenos. Quen estaba aí? Nos 42 plenos. E agora non queres saber nada do oro? Dices que non collen voluntarios, pero non fixeches unha crítica do funcionamiento. É dicir, empeza a facela. É dicir, que o funcionamiento é bom. Entonces, Pero vostedes... eu quero felicitar a agrupación por... Pero xa felicitei no seu día, Xa felicitei no seu día. Que non ten que ver que fagan tal, porque a agrupación... Pero non só esta, todas, por supuesto. Todas as agrupacións son necesarias. Pero o que estamos falando é outro tema, Luís. Sí, é un tema que está... Claro, desconozco. Interno de non é interno. Si é interno, ten que funcionar. Ustedes non firmaron os estatutos aquí. Mientras non teñamos Usted está hablando de indicacións. Pero xa estenamos. Non se preocupe que xa estenamos. E despois non... Cuando as teñamos... Pero xa que van de soberbio... que va a ter este, pois non va de soberbio nada, pero tú non eres a lei, ningún juez. No, e dicenos que fixemos mal, pois a catar. Vale, perfecto. Pois iso queda grabado, toda esa prepotencia, todo eso, o grupo socialista... Non hai ninguna prepotencia. Sí, no, que aquí todo funciona ben, cos vecinos que isto que tal... Funciona moi ben, e sabes que son conscientes o 90% dos vecinos ou certo que funciona ben. Perfecto, que non está politizada, porque é civil, non. Bueno, tú... 7 anos, caixa que quer entrar na protección civil e non se Tú levabas 7 anos en verdade politizada tamén. Sí, 7 anos. Home, cando o propio concelleiro no seu día dixo que non admitía porque era un color político. Pero se tiña que lles caer a cara de vergüenza. Ten que se buscar. E non se buscar porque non a tedes. Non tedes vergüenza. Non tedes vergüenza. Porque os veciños, insisto, que tuveron que ir facer o curso a estrada, como moitos, e queren facer servicios aquí, estáselles negando, ilegalmente, e iso lo vais a pagar. Que vai. Xa veredes. Despois non, é que nos denunciaron, é que... Ir de víctimas, non vos vai colar. Pasade. Perfecto. Que ten máis huevos, claro. Teño. Como non vou ter? Ustedes parece que non hai problemas relevantes, pero hai máis que ustedes pensan. Este tema que vou traer ainda pode máis en evidencia o goberno que hai aquí en Cervantes, unha vergüenza. Si tampouco o digo, é igual. Que haxa unha aldea que non se recolle a basura, eso é lamentable. Eu cando me enterei, porque de verdade, eu non sabía. Tengo que ser sincero. Non sabía isto. O rol que traemos é sobre a recollida de lixo e arranxo na estrada na aldea de Villartote. O que se sucede en Villartote non é un erro ningún casualidade, é un abandono político consciente.
Porque cando un goberno sabe, é consciente que nun lugar non se recolle o lixo e a estrada está nun estado lamentable e ainda así non fai nada, non estamos a falar de un despiste. Pero onde? Eu non sei. Vilar Tote. Non sei, Recolles a basura en Vilar Tote? Eu penso que sí. Eu non sei. A Vilar Tote non temos contenedor, estou pensando. Non sei. Bueno, aquí o alcalde non sabe, o voceiro dice desconozco todo, o que fai, o que corre o sol do alcalde non sabemos se está no pleno ou non, aquí nadie dice nada. Isto é increíble. Claro, non temos, non están dados de alta. Claro. Están dados de alta, ten que seguir dados. Se queren que se lle recolla que o digan. Claro. Pois, mas vamos. Eu penso que nunca fomos, Non sei. Isto No, é porque increíble. ele había que ir por la volada. Isto é increíble. No, Vilar Tote, así é o que é, claro. Insisto, esta decisión, o sea, esta situación non é un despiste, está no salto da decisión. Este non se recolle. Claro, non se recolle, pero ustedes creen que é normal. Se queren que se lle recolla ahora, que dan que dicirlo. Terán que lle pedir, por favor, que van a recoller a basura, pero se xa o saben, non? Se xa non dixeron 20 mil veces. Agora levan 30 anos, Terán que darse de O sea, a culpa é dos veciños que non non viñeron. dixeron nada. A mí Pero menino, personalmente non. Menino, A mí personalmente non. Menino. Nunca me dixeron nada. por favor. Pero vamos, se non me dicen nada, Menino. claro. Eu sinto por vostede, porque aquí a usted toca claro, é o máximo responsable, é o o alcalde. Aquí, insisto, aquí o que sale todo de que se vai salvar, aquí nadie dice nada. En fin, e é absolutamente intolerable que no século XXI haxa un núcleo deste concello sin recollida de basura. Non é só unha falta de respeto, é unha responsabilidade sanitaria. Porque usted dice que o veñan solicitar, é que eles pagan, os vecinos de Vilar Tote pagan impostos igual que os demais, evidentemente non pagan a recollida de basura. Vostedes, cando fai a recaudación, non ven que Vilar Tote non paga a basura. Oi, é como é que non? Como non lle la cobramos, son... ou é que non vamos a recollela? É que as justificacións que dan aquí é unha auténtica vergüenza. É unha tomadura de pelo aos veciños. Eu xa, o nivel non pode caer máis baixo xa. Nunca me dixeron nada. Bueno, Claro, se dicen que yo lo recollo, pero terá que dicirlo. insisto, a parte do recollido de lixo que é moi grave, a estrada está abandonada e sen mantemento. Unha estrada que circulan maiores, circulan vehículos, e o máis grave de todo é o silencio. Como todos, vamos dicir que tampouco sabemos que a estrada está mal estado. Nunca foron a Vilar Tote. Irían pedir o voto, polo menos, ou non foron. Eu me acordo se non, pero é igual, ou se non fora. E non se fijaron, non les preguntaron, oye, por que non pedir o voto, ustedes como teñen o pueblo, necesitan algo, non necesitan nada, non se fijaron se había contenedores, venga, hombre, por favor. Vostedes, o mismo, aquí o alcalde intenta justificar o injustificable, Pero que non me dixeron nada. Bueno, a mí como dice. aquí os que No. queren coller o seu sillón nadie dice nada, silencio nas explicacións, silencio nas solucións, silencio nas reclamacións da veciñanza. Non dixeron nada, nunca dixeron nada de Vilar Tote. Vale. Porque yo lo paso. Aquí Habrá que falar con eles, están interesados. se están interesados. Se están Sí, interesados. no. Hai xente que non quere estar nada de alta basura, Hai xente que cando se mete en cuadro non quere que lle tratan a basura para que mal. É dicir, que non falas en subavientos, que se... Pero vostedes falaron con o veciño de Vilar Tote, por favor. Eu fui ali moitas veces, nunca dixo. Moitas veces. E eu veixo a Martina que ven para a farmacia eso, nunca me dixo. Nunca lle dixo, vale. Eu creo que hai que recoller, así. Vale. Non pode quedar ningún cuadro sin recoller, cuadro non sei, habrá que buscar unha... O problema dos veciños que, cando vexan este pleno, que van a ver, van a flipar. Porque eu falei con eles. Que lle recolla a BCRA... Evidentemente falei con eles, puxen en contacto. Que era moi adermado. Bueno, pero non me dixeron nada deso. Eu non tiña confianza. Claro, non tiña constancia de que non se lle recollía. Bueno, eu, dentro do grupo, dicímolo claro. Vilar Tote non está abandonado por falta de recursos. Está abandonado por falta de voluntad política, porque recursos, todos os contenedores soberá para levar ali, e que a da basura tamén hai. É unha verdade. Por iso exiximos recollida inmediata de lixo con calendario e compromiso público.
é o arranxo urxente da estrada sin parches, sin remendos, senón unha actuación seria, porque o necesita. Exiximos algo máis tamén. Datas, prazos, e, como dicía antes, responsabilidades. Xa está ben de palabras de baleira, xa está ben de excusas, xa está ben de tratar por parte do Concello esta parte do Concello como que non existe. Os vecinos de Vilartote non están pedindo un favor, piden dignidade. Esa dignidade, hoxe, e durante moitos anos, teñen a negada por este goberno municipal. Se vostedes non son capaces de garantir o mínimo, polo menos teñen a honestidade de recoñecer o seu fracaso. E cando salen nas redes sociales, antes de salir dicindo certas cousas, miren ben o que teñen. Nunca me dixeron nada, e a verdade, ainda tuve moito atlético, nunca me dixeron nada. Para que falar con eles, mirar, se están interesados no basura, que nos cojamos solución. Já Están interesados, Pero non é que é un dereito fundamental, o sea, que é un ónimo, recoñendo a basura. Pero é que vostedes, eu non sei se saben o que están falando. Hai xente que prefiere ir a tirar a outro sitio e non paga. Pero como tiradores? Pero é que ustedes teñen que recoller a basura en todos os núcleos de población. É que non saben ni a legislación. Pero por favor. Pero vamos a ver, calquera vecín que tiña alguna necesidade que faga un peculiar. Pero menino, pero por favor. Pero vamos a ver, se non, claro, é que sempre tuve un coite con eles, non dixeron nada. Está falado. Vostedes mismos se retratan a la basura. No. A la ustedes. Hai algo máis? Sí. Traemos outro rogo que é a falta de actividades e decoracións polo Nadal. O Nadal é unha época especial, non só polo seu significado cultural especial, senón porque é un momento no que as administracións locais teñen a responsabilidade de xerar ambiente, ilusión e dinamización social, especialmente en concellos pequenos, en risco de despoboamento como é o noso. Por iso resulta incomprensible e sinceramente lamentable que este Nadal, igual que os anteriores, o Concello de Cervantes non contase ninguna mínima programación de actividades, ninguna decoración de luces que transmitise que estamos nunhas datas especiais. Nin para a infancia, nin para a mocidade, nin para as persoas maiores. Nada de nada. Nada. Eu creo que non falamos de grandes gastos nin de eventos espectaculares. Falamos de vontade política, unha planificación, unha sensibilidade con a veciñanza, facer algo. Outros concellos con moitos menos recursos, foron capaces de organizar actividades sinxelas, que pouco fai falta na cousa, e de colocar unha iluminación básica que aportase algo de vida ás aldeas e aos lugares máis concorridos. A ausencia total de iluminación e programación non é unha cuestión menor. Transmite abandono, transmite falta de gestión e desinterese pola vida social do municipio. Nun momento no que moitas familias regresan ao noso concello, por esta fecha, a festa do Nadal, o que atopan é oscuridade, un silencio institucional, non se sabe. Non se sabe se hai ayuntamiento, non se sabe se somos Cervantes e que somos. Este goberno local perdeu unha oportunidade de apoiar o pequeno comercio para fomentar a convivencia e reforzar o sentimento de comunidade. Porque gobernar é cuidar os pequenos detalles. E este Nadal, lamentablemente, o Concello estivo prácticamente ausente. Se isto é gobernar, explíquenlo aí á veciñanza. Se isto é un modelo de Concello que defende este goberno local, creo que a veciñanza está tomando nota. Este Nadal en Cervantes non houve luces, non houve actividades e non houve xestión. Como dicía antes, o que houve é oscuridade e silencio. Eso tamén son decisións políticas, decisións das cales vostedes son os responsables, os únicos responsables. Insisto, decir que se traballa por un Cervantes mellor, por dinamizar o Concello e demais, esta é unha mostra do que vostedes fan para ele. O Nadal non comeza o 6 de xaneiro como a cabalgata das Reis. O Nadal empeza o 25 de decembro. O 6 de xaneiro termina. Entonces, durante o 25 ao 6 de xaneiro, os nenos e familias que viñeron a Cervantes non sabían ser, bueno,
Certo é que os vecinos de Cervantes, igual que en casi en toda Galicia, pois decoran bastante as súas casas, e bueno. Pero claro, chegar a San Román, chegar a Quindous, chegar aos núcleos máis concorridos, a Doiras, chegar, pasar polo Fabal, pasar por San Martín da Ribeira, Quindous, como dicía, non ver unha luz, non ver un detalle, non ver nada. Nada. É penoso, é triste, moi triste. Aquí hai persoas que ten moito afán de protagonismo. Salí nas redes, insisto moito nas redes, porque as redes tamén quero deixar claro unha cousa, non son do... As redes son do Concello, non son de ningún concelleiro, claro. Para iso hai as personales. Hai que centrarse no que se fai, no que se fala, e non facer o ridículo como están facendo vostedes. E, por certo, a mí botaron como era isto, que está todo... Vexo que as caras delatan que recoñecen, non dicen nada, pero recoñecen que tiene moita razón no que digo. Dixeron que os Reis Magos están pensando en non voltar a Cervantes, o sea, o día 6, o mellor, o ano que ven, igual non hai Reis Magos, se sigue esta situación, porque claro, dicen que chegan a Cervantes o día 6, que están perdidos, non saben, porque, oye, pero en Cervantes celebrado o Nadal, non hai luz, non vemos nada, non pasamos polo Concello, non se sabe nada. Erva polos camelos. Nin é, non hai nada. Entonces, por favor, po ano que ven, nos próximos anos, rogamos que, olha, hai cartas para comprar no Castillo, hai cartas para mil cousas, para unhas luces, para coñer por aí, para unha pequena actividade para nenos, para a xente que ven da fora. Manter algo de vida, algo vivo, Cervantes, cando ven a xente, que vexa que, de verdade, que si cae vida en Cervantes. Non lles parece? Pídele o caso, por favor. Planifiquen unha programación, poden empezar agora xa. Se non teñen ideas, falen con nós. Nós temos ideas, damos ideas, que deciden. Damos un botorrollo deles. E pois decidan, se nos queremos facer todas as queiras que queiran. Pero fagan nada. Simplemente eso, nada máis. Non dicen nada tampouco. Erva polos camelos. Bueno, estamos... Eduardo, alégrame que tomes a risa. Sí, claro. Tedes lo que tomar así, porque senón, madre mía. Vale, vamos. Sigue. Podo seguir, sí. Bueno, outro rogo que traemos é en relación ás gratificacións económicas aos funcionarios do Concello de Cervantes. As gratificacións económicas que se está a facer a X funcionarios do Concello, retribucións extra por cartas de traballo e demais. No ano 2025 este goberno decidiu repartir gratificacións económicas a uns funcionarios sí e a outros non. Non vou dicir as cifras porque creo que non corresponde, pero sí podo dicir que se está recibindo, e insisto, que quede claro que non estamos en contra de que se gratifiquen os traballos extra, porque o teñen máis que merecido, eso que conste. O que queremos aquí é que cobren todos, non só os que o goberno local decide. Vale, porque no presupuesto do 2025 consignouse unha partida presupostaria para retribuir extra, o sea, a traballos extra a traballadora social, a secretaría e a auxiliar administrativo. Pero creo que hai máis personal funcionario. Hai non, porque sabemos perfectamente que isto é unha medida que fan moitos concellos e que insistimos. A secretaria ten moitísima carga de traballo, a traballadora social tamén ten moitísima carga de traballo e a auxiliar administrativo tamén ten moitísima carga de traballo. Pero tamén non ten a limpiadora, que tamén é unha funcionaria. Tamén non ten o tratorista, que tamén é un funcionario. E tamén ten o PO de oficios múltiples, que falla todo. Eses tres tamén non teñen, ou están dicindo que non teñen carga de trabalho. Eso viña de antes. Eso xa se preguntouse, preguntouse e contestouse. É dicir, eso viña, vamos a ver, a Esther cobra un suplemento porque aquí tiña que haber dos asistentes sociales, entón ten unha carga de traballo, entón como un, o sea, Adelina fai funcións por encima do puesto que ten. Entón, esos dous veñen de atrás, que tiñan os dereitos, e páganselle por eso. Xa se contestou, xa se explicou, é dicir, que teñen eso.
Eu merecendo todos, os que estamos aquí, merecendo todos, e todos fan, pero esos dous casos en concreto, que os que veñen de atrás, sobre todo, esos dous casos, teñen esa explicación, sí, unha explicación concreta, non digo que o tractorista o merezca, todos o merecen, fan o seu jornada, pero esos dous fan funcións por encima dos seus puestos, e teñen carga de traballo. O tractorista, perdón, non fai máis cousas que andar co tractor, non fai horas extras, non merece unha felicitación. O tractorista, se fai horas extras, non hai que pagar as horas extras. Viña de algo. É dicir, non pero non hai que falar, hai que dicir, nosotros, quero que quede claro, Luis, permíteme, nosotros quedamos claro que eso ven de atrás, e ademais, o rol que traemos é que para o próximo ano, ou sea, para este ano, esas rectificacións deben estenderse a todo o personal que por lei o poda recibir, que entendemos que somos funcionarios, que somos personal fixo. Vale. Se non é así, pois, por facer o máis que pero entendemos un país máis... Estudiarase a posibilidade, como ven... Estamos falando das traballadoras da axuda no fogar, o mismo. Entón, vemos que, ese agravio comparativo... Home, agravio, vamos a ver, ten explicación, é dicir, que tampouco vamos a ver. É dicir, a xente ten, en todos os sitios, a xente fai un traballo, e ten un puesto de traballo, e estará mellor ou peor, ou podese discutir se está mellor pagado ou peor, pero normalmente a xente cobra o sueldo que ten estipulado como puesto de traballo. A rectificación, entendo eu, e as estas, é algo excepcional que ten que ter unha explicación. Que merecen todos, sí. Pero a limpiadora non fai máis traballo, unha limpiadora todo o que ten que limpiar, é unha persona solo. Non o merece. Iso... As traballadoras do hogar non merecen. Si, pois merecer non está... No, pero non digo merecer, non están facendo máis. Habrá que facer máis de 8 horas ao día, máis de 40 horas semanales a limpiadora, pois non sei, eu creo que non, pero se o fai, hai que mirar a situación. Aquí a traballadora social fai máis de 40 horas, insisto, pregunto, Sí, porque fai, a veces non lle chega horario, ten moita carga de traballo, non estou aquí... Bueno, nosotros insistimos a traballadora social. Eu aquí non vou entrar nesas tal, eu creo... Cando o baremo dice que tiña que haber dúas, se fai novelar todo, será que ten máis carga de traballo, é dicir, ves así de lexo, non? Perfecto, non é que por defender a nadie, ni nada, además ven, digamos, unhos dereitos que viñan adquiridos anteriores a estar o teniente alcalde que levo 19 anos, é dicir, que ven que son os dereitos que veñen de antigo. Luís, eu insisto, vostedes decidiron quen merece cobrar e quen merece pagar? Sí, Nós deixamos a cosa como está. Pero quen decidiu? Decidiron antes de eu, pero quen? Cando estaban esas corporacións anteriores. No, mentira. No. Estas rectificacións non se cobran. Pero vai decir, unha persona que está nunha situación que fai un traballo superior ao que está, e ven de atrás que yo pagas... Pero ven de atrás, cantas legislaturas hai que cobran estas rectificacións? Moito. Porque antes de estar sí, iso xa cobraba antes de estar que levo este aquí. Estas cantidades? Bueno, as cantidades, eso aumentarían, como aumenta todo, como aumenta os sueldos. Entonces ustedes... Como aumentan os sueldos, claro, aumenta. Pero insisto, cando se aprobou eso, cando aprobaron vostedes, decidiron quen cobraba e quen non e canto cobraba, vostedes viron que hai máis funcionarios. Bueno, en todo caso, insisto, vostedes decidiron quen merece cobrar e quen merece pagar. Non é así exactamente, pero bueno, tú insistes co teu, eu dicir, dicho unha explicación e eu non decidí ni... Bueno, nos creemos que hai algún casos extraordinarios que igual hai que estudiar, pois seguramente. Pois o que rogamos é que faga. O plus de eso, sí, igual algún que fai alguma cousa a maiores de horario e eso, pois, sí, igual. Para nós o máis grave non é o diñeiro, evidentemente tamén non é. É a mensaxe que vostedes dan. Limpar, cargar, coidar e partir o lombo non merece ningún reconhecemento neste concello. O que traballa ten un sueldo e merece reconhecimento, se non ten que ver unha cousa con outra. É dicir, se fai máis traballo da conta, terá que ter algo encima do sueldo. Pero cando un cobra por un traballo, é un reconhecimiento. É dicir, a lei quita o reconhecimiento que fai. É dicir, están Jesús tractorista, pois, moi cumplidor. Todos, eu creo que non hai ninguna excepción, cumplen por encima e estar os administrativos de Lena e Óscar, e todos cumplen por encima, porque o que se traballa neste concello non hai moitos que se traballa así, é dicir,
Bueno, a ver, non digo que non se No, eu digo con conocimiento de causa. É dicir, que se vamos por eso, sí. É dicir, que todos traballan moito e todos reconoces. Esas que ven un dereito que ven de atrás, que igual hai que modificarlo e ampliarlo a máis xente. Pois é o que estamos robando, Posiblemente, Pois esperemos que o atenda. nadie discute. Bueno, reconocimiento que debe reconocimiento por todo, a toda eso, es decir, aquí, gracias a Dios, eu creo que, non sei, eu non conozco tampouco, pero todos os que están aquí nas oficinas e todos esos, se se les pode es cumplimiento por encima da Pero obligación. a xente que vai limpar, as traballadoras da axuda no fogar, o que insisto, o tractorista, o peón, a limpiadora, tamén dirán. Bueno, o que hai que, os servicios sociales, o que hai que empezar é que a xunta paga sobre un pouquinho que mellor manda. Porque, claro, cando se gastan 400.000 euros e deso só cubre a mitad, está pagando a 12 euros a hora, que non cubre nin derechos, é dicir, claro, cando eso tamén hai que dicirle a xunta, oi, paga que estes 12 euros, é dicir, sin crítica tamén hai que dicirlo. Claro, é dicir, que tamén hai que... Pero o que me dicen, Carmen, é verdad, cando o goberno central paga o que ten que pagar. Sí, o goberno central tampouco, é dicir, se eu non lle quito, se o goberno central non lle quito. Pero eu estou de acordo... O goberno central tamén paga máis, sí. No, hai unha deuda adquirida con Galicia para servicios sociales. Sí, seguro. De 3.000 millones. Sí, seguro. Eu estou totalmente de acordo con o que acaba de dicir tamén, pero é que nós, o Grupo Popular, deixamos unha moción onde se lle pedía a Xunta e ao Ministerio que cumplise con todo eso. O alcalde dixo que ele nunca pedira nada ao Ministerio, que non iba a pedir, e votouse un contra. Non sei se acorda, xa fai. Eu non estaba nese pleno, Creo que non. Estaba, pero bueno, é dicir, eu de pedir é que nadie cumple, tal. Non ven a cuento, pero é ofensivo estes días que non haya nadie, que se fala de aumento da financiación das comunidades autónomas, o que é ofensivo é que non se fala nada. Nada do local. Do ayuntamiento, que se lle sube a RPF ás comunidades autónomas, que se a Cataluña se dá máis, que se outro pague menos, que se non sei que, os concellos. Tú sabes que porcentaje os dos impuestos que están transferidos ao concello, que son o dos coches e o IBI, tú sabes que porcentaje cobre eso do presupuesto do concello? Un 12 ou un 13%. É vergonzoso. E nadie fala disso, é dicir, o que tiñan que ter os concellos é desde a Federación de Municipios e Provincias e a Diputación non vamos falar a nada. É dicir, que porcentaje do RPF do IVA tiñan que vir aos concellos? E repartirse un baremo. Bueno, pois está. Eu non teño nada en criticar a todos, é dicir, creo que eso non estabas tú precisamente, pero eso pronto sí, en relación a todo eso estamos todos de acordo, pero está infrafinanciado todo. Non se chegou a un acordo para facer unha petición formal, pois volveremos a traer, porque considero que se... Da igual, se non fai caso, é dicir, se non traela que non, se iso non vai por outro ámbito tamén desde un concello pequeno como ese, pero eu extrañame de que non haxa, bueno, os grandes teñen outros impuestos, e as cidades grandes e medianas están financiadas, e quedamos... Ten recursos propios. Claro, teñen recursos propios, e quedamos 5 ou 6 mil concellos de 1.000 a 2.000 habitantes que non... Tens algo máis? David, non sei se quero que Yo dixo que antes en Carmen por un nome que tedes na... a luz que tu dixes antes no campo da festa de Vilarei, desde o meio da costa de Vilarei en Cesas. Están as luces da festa de Vilarei en Cesas, dice. Aonde? En Vilarei. No campo da festa. No campo da festa. No campo da festa. Vais unha live. Mas que vai ser... Se están en Cesas de agosto, é hora de ir a sonar. Sí, habrá que pagar. A noite non vou. Se vou paseando é pola tarde. Nos agradecemos. E podo paro. Xa, hai que... Estará, non sei. Sí, estará. Pois habrá que pagar. A ver, non fai falta, menino, con todos os respetos o digo, eu de verdade, sinto que vostede aquí, non sei, o están utilizando os seus propios compañeros, porque, vamos a ver, desde Doiros ves perfectamente nombrado, desde Cuatro Vientos ves unha luminaria que parece Santiago Bernabéu, en Vilarei, pero que hai ali? Que hai ali? E desde agosto dice, os vecinos todos me preguntan, pero que hai en Vilareiro? Que montaron en Vilareiro? Home, non hai luces de Navidad, non hai luces de Navidad, e teñen 5 meses ou 6
os focos enganchados ao alumbrado público en Vilarejo e non se dan conta deso, de la maneira tamén ca gestión que ten. A luz pagan para todos. Non baixo, como me quedo antes, para allí non vou. Pode ser. Tiña que haber feito antes, claro, eso non pinta nada, non aluma nada. Pois, por favor, van a apagar entonces. Van a apagar, van a deixar a base do Hoy día apagada, ¿no? Que vou mirar ir a apagar, non? Bueno, ahora xa, total, quedan outros 5 meses Será unha para a festa do ano que ven. Non, unha bombilla nova, por. Unha bombilla non é. Se é de moita potencia, que non é moitísimo. Bueno, Vale. Sí, bueno, mira vela apagada, si está aí. hai algo máis, non? Sí, bueno, traemos unha pregunta sobre as pallazas de Piornedo, os teitos. Sí. Sí. Entonces, o PP de Cervantes trouxamos unha moción no seu día, nun pleno, solicitamos un pleno extraordinario e aprobouse por unanimidade para unha proposta de mellora que se aprobou, como digo, por unanimidade para que actuase ou se levase unha actuación conxunta entre a Xunta de Galicia e a Deputación de Lugo e o propio Concello de Cervantes. Quedouse emplazado a facer fixamos un estudo, unha reunión, fiz unha reunión en Piornedo, quedouse de facer un estudio que se intentaría o propio Concello facelo, así o fixo, eu acompañei a vostede ali, e vimos que ese estudio pois saliu na prensa que, xa digo, vostedes non nos deron os datos oficiales, pero sobre 670.000 euros costaría, non? Arreglar as pallazas. A Xunta xa manifestou a súa disposición de colaborar, xa o fixo no Parlamento de Galicia, e incluso, como dicía, xa se celebrou unha reunión en Piornedo co delegado territorial de Xunta de Lugo, mostrou o seu compromiso. Esa reunión tamén estaba invitada á Deputación de Lugo, pero non existiu, nin deu explicacións de por que non viña. Entonces, a Deputación de Lugo segue sen pronunciarse, nin para dicir que sí, nin para dicir que non. Silencio absoluto. Dende aquí queremos dicilo claro, non é aceptable que unha administración como o Concello teña isto así. Está en xogo a conservación dun ben cultural de primeiro nivel. O tempo pasa, os tellados deterioran e as palabras non aparecen pallozas. A dictación dixo-nos que ela directamente que non, porque non se quedaba con que. Sí, pero dixo, pero dicir... Pero vai ter algunha reunión, vai que ir montar, porque non ven o grau, e hai que ter preparado un convenio, senón non se ten. Pero precisamente por eso traemos esta pregunta. Habrá que moverse ahora. Habrá que montar unha reunión para que horas non combinado, con Claro. Claro. Entonces o que pedimos é que, por favor, axilicen todo eso. E se ten a ben, faga unha solicitude á Diputación, como fixo para o Castelo de Doiras, traia aquí. Esta é a solicitude. O Castelo de Doiras non sabe. Sí. Mira, a solicitude de convenio, unha solicitude onde o alcalde lle pide a Diputación de Lugo 900.000 euros O para Castelo... comprar o castillo. Está cerrado. O Castelo de Doiras é o Concello. As pallazas hai que colaborar. É precotemos. Son de tempo. Precotemos. Sabe o Concello. Está cerrado. Como estaba antes. Sabe o Concello porque queda de Este é o convenio, que dicir que non solicitaron. Xa se explicou o Sí, pero a que solicitou, a que fixo a solicitud? Sí, por que falaba. Pois solicite tamén para as E pallozas. se das paspallozas se fala, non é dice solicitade que eles dan, xa está, se non o falas, por solicitalo é facer demagogia e tal, é dicir, e faz iso cando está cerrado xa. E o Castelo, cando pensan darlle algo de servicio ao Castelo? Porque Fin está cerrado. de semana abre. Abre. O fin de E onde ten que ir precoado? Porque está cerrado, fin de Fin de semana. No, houve un fin de semana que foron ali e estaba pechado. O Pois fin non de ten... semana estaba aberto, o baixinho estaba aberto. Isto non, como pasado. Insisto, non se sabe, nin hai estipulado uns horarios, nin hai estipulado nada. Pero ten teléfono chama. Gastaron 100.000 euros para este pechado, pero bueno. A última pregunta, Sí. isto xa termino. Era polo tema do SAF. O Servizo de Axuda no Fogar, os traballadores. Levamos un ano esperando a que se lle paguen os kilómetros que se aprobaron Xa no presupuesto claro, pasado. no presupuesto pasado. E levamos un ano e as traballadoras Exacto. siguen sin cobrar os kilómetros. Están presentando os kilómetros.
empezarán Cando van a empezar? cuando que se crea normal, porque hai que cambiar horarios, hai que cambiar cosas, porque les facían menos horario, porque non cobraban os kilómetros, é dicir, que non é que non se les compensar, iso que quede claro. Que tienen así, que queda máis claro, pues posiblemente sí, vieron a todo eso. Entonces, cando ten previsto que cobren os kilómetros? Xa, xaneiro, Neste mes xa. Bueno, igual os kilómetros presentamos a posteriori e cobras con algún retraso, pero xa... No, mas cando se vai de xaneiro, Podo falar? Sí. Os kilómetros de decembro estamos presentando, bueno, xa deberían telos presentado antes do día 5, creo que se puxo o día 5, bueno, ahora de memoria non me acordo, pero as que o presentaron vai ser pagar no que a de diciembre, na que xa, Vale, perfecto, pois esperemos